Hola, son Lucía, profesora de Lingua Castelá e Literatura no IES Espiñeira de Boiro e coordino a sección de Castelá de Aulas Galegas. Hola, chámome María, son profe de Lingua Castelá e Literatura no IES Fonte Malveira Fonsagrada e colaboro con Aulas Galegas. Chámome Monse, son profesora de Lingua Castelá e Literatura no IES Afonso X de Cambre. Colaboro con Aulas Galegas. Hola, son Eva, son profesora de Lingua Castelá e Literatura no IES Monte Castelo de Burela e colaboro con Aulas Galegas. Hola, son Margó, profesora de Latín e Cultura Clásica no IES Espiñeira de Boiro e participo na iniciativa didáctica Aulas Galegas. Todas cremos que este período tan peculiar que nos tocou vivir é unha oportunidade estupenda para despertar a esa artista que tedes dentro e queremos axudarvos a descubrilo. Nesta sección de Aulas Galegas atoparedes exercicios de creación relacionados cos contidos de lingua e literatura castelá que seguro que coñecedes. Tamén facemos achegas interesantes vinculadas coa literatura universal, o grego e o latín. Xa sabedes, se vos gustan as letras, visitade Aulas Galegas. Nesta actividade propoñemos facer un centón, é dicir, unha peza literaria composta por fragmentos de outros autores. Niños desordenados al salir del colegio. No saben los nombres de las estrellas. ¿Quién les cerró las escuelas? Quiero ir por allí, quiero ir por allá, a la mar por allí, a mi hogar por allá. No eches de menos un destino más fácil. Tus pies sobre la tierra antes no hallada, tus ojos frente a lo antes nunca visto. La juventud siempre empuja, la juventud siempre vence. Para volar más ligera, ponte dos hojas de rosa, como hace tu compañera, la mariposa.